Vía Romana, Ternera Gallega e Pescados Bermúdez patrocinan este programa. Benvidos a Tanto Gusto. Hoxe desplazámonos ata Padrón, ata o restaurante Os Carrisos, para falar con Carmela González, que é a súa propietaria e que, bueno, pois é a responsable dun dos locais, sin despreciar ningún, pero dun dos locais emblemáticos da zona. Tanto gusto, Carmela. Boas tardes. Mira unha cousa, iache dicir, pois isto, mellor polo nome, Os Carrisos, Os Carrisos, pero en canto ven o local, xa ubican perfectamente. Sí, estamos bastante localizados, aparte que, bueno, levamos 45 anos abertos, é un local, ahora mesmo é o máis antigo de Padrón. O máis antigo de Padrón? Aberto o máis antigo de Padrón, entonces, bueno, pues, hai xente que che ven e se recorda, estuve aquí fai 30 anos, claro. Estuve aquí fai... E así, somos fáciles de encontrar. Porque o voso gran tesouro do restaurante dos Carrisos é a comida típica. Sí. A comida típica galega é o sitio onde se queres comer uns bons pementos, un bo, bueno, que hai hoxe, por exemplo, na mesa, un bo polvo, unhas boas chuletiñas de cordeiro, este é o sitio. Sí, nos traballamos, pues, a parte de temporada, como son os pementos, despois tratamos de traballar sempre produtos nosos galegos. Claro. O polvo galego, bueno, como dixen antes, os pementos e despois todo tipo, traballamos ca nosa gastronomía, son recetas sinxelas, pero bueno, da nosa terra. Bueno, porque se eres de Padrón e non tes pementos, é de matarte, non? Sí, xa sería un delito, xa sería un delito. Que ten a vosa carta, máis ou menos? Porque hai como unha carta máis de picoteo, non? Sí. Despois hai unhas cousiñas máis... Sí, bueno, pues máis de plato. Un poquinho máis de plato. Aquí empezamos pues, co típico sempre, non? Cos pementos, co pulpo, uns mexilóns, unha empanada, pero luego, despois... Como o mexilón como? O mexilón nos aquí preparámoslo encebolado. Encebolado? Sí. Que rico. Chámalle moito a atención á xente, sobre todo porque cando lle presentas na mesa todo o mundo se queda así un pouco sorprendido porque pensa que é mexilón de lata. Claro. Entonces, claro, ao probalo, xa notas a consistencia e tal, xa ves que non é. É un dos pratos que máis salen de aquí. O sea, encebolado dices con unha base de cebola, sí. Pemento, como un... non? Como digamos, como un escabeche. Un escabeche. É como un escabeche, unha cebola, leva pimentón, aceite e vinagre. Ah, vale, é máis como un escabeche, claro. Como un escabeche. Realmente encebolado, que moitas veces claro. entendemos cando mexilón encebolado como un rustrido para... No. É un mexilón despois de cocido, sacado da cuncha, pues, preparado así con cebola, aceite de oliva, pimentón e vinagre. Que dos mellores mariscos. Bueno, para o meu gusto, a mí un mexillón me parece que si é un bo mexillón, sí. É un marisco. Sí, hoxe en día traballase, ademais nós aquí temos a suerte de que temos unha gran produción de mexilón. Claro. Entonces hai que aproveitar o noso produto. E que máis hai desa carta? Bueno, despois podemos pasar ás carnes. Temos as típicas que da matanza, digamos, da matanza do cerdo, como pode ser a zorza, os pinchos morunos. E despois xa pasamos, que hai uns anos que introducimos na nosa carta, pois as carnes ibéricas, que están salindo... Cada vez están máis solicitadas. Sí, cada vez é unha cousa que a xente demanda máis. Entón nos metemos, pois, o que é a pluma e o secreto. Que están... Que é a pluma? A pluma é a parte de arriba, digamos, do raxo. A puntiña do raxo. Se o raxo é unha, pois, a parte de arriba, digamos, a máis jugosa. Claro. Blandiña, tierna, e o secreto é o que se chamaría, que van de entender as señoras que van á plaza, o que chaman a tapa, pero bueno, do porco, o que recupera as costelas. Sí. Eso é o secreto. E despois tamén introducimos, pois, os... A tapa era, o mellor estou dicindo unha barbaridade, a tapa era co que se facía hai anos, aquelas carnes en rollo, era aquelo, non? Pero se é de ibérico é secreto. Claro, isto é de porco ibérico, a que máis se utilizaba era a de tenreiro de toda a vida, claro. E tamén metemos o entrecot de boi. Para ter, bueno, despois temos chuleta de ternera, temos así... Quero dicir, podes vir en plan, como ven moita xente, a tomar unhas botellas de viño, unhas xerras de viño e picar algo e tal, ou pedir un primeiro ou un segundo, quero dicir, non somos un restaurante... Non é só uso, quero dicir, claro, non é ningún sitio de tapeo,
Non é de tapeo, non somos de tapeo, pero tampouco somos un restaurante tradicional. Claro. A mí gusta decir que somos unha tasca típica, antigua. Que cada vez quedan menos. Sí, xa quedamos menos, Quedades- xa quedamos quedades vos. pouquiños. Por si vos despista, digo, os espectadores, nos últimos anos, os Carrisos pechou a súa famosa terraza, que tiña unha terraza que se vía perfectamente dende a estrada, se tives da zona de Vila García ata Compostela, víase sempre, pero eso simplemente está pechada, non hai que cambiar a nada. Non cambiou nada, trátase sempre de mellorar un poquinho o local. Por desgracia, aquí en Galicia tampouco temos clima tropical. Claro, que nos ven un verán como que Como que tuvemos que chovía, e ven o bo tempo en outubro, Claro. que xa vai frío, claro, é todo... Entonces, para evitar que aquí a xente nos comera co paraguas aberto, Que pois, pasou. que pasou, que Que xa ten pasou. pasado de estar comendo co paraguas aberto, pois decidimos poñerllos paragüiñas un poquinho máis alto. Canto tempo abrides? Horario. Sí. Nos abrimos ás 12 da mañán hasta as 4 da tarde máis ou menos. Eso sí, nos desde que abrimos a porta hasta que pechamos, funcionamos seguido, quer dizer, non temos un horario de cociña, cociña. non. Nos, se o local está aberto, a cociña está aberta. Claro. E logo a tarde, pois abrimos ás 7 hasta as 12 da noite. De martes a domingo. Tamén. Os luns, quitando no Brau, que no Brau abrimos todos os días, somos moi traballadores. Somos moi traballadores. Sodes moi esclavos, pero... Despois no inverno si descansamos, normalmente descansamos os lunes, quitando que nos coincida un festivo que podes... Descansas moito, Bueno, agora viran as vacacións. Mira unha cousiña, falábamos do produto, pero o produto tamén hai que saber manipulalo. Eso é fundamental. Tamén. Tamén, porque no mundo do pemento hai de todo. Hai no dende crudo ata torrado en exceso. Pero ten que ter un punto. E cal é o punto? Para ti cal é o punto? Para min particularmente ten que estar un pelín dorado, como se Sí, pode ver aquí. sí. Que teña un toquiño de dorado, pero sin estar queimado. Sin Tampouco estar pode estar verde de todo. É que claro, é que eu penso que o pemento onde está o punto na piel. Sí, pero tamén está, por exemplo, a hora de freílo. Tío, que non podes botar o pemento en aceite fervendo. Está moi equivocada, moita xente está equivocada. O aceite Claro. ten que estar morniño e ir quentándose a medida que vas freíndo o pemento e movendo moito. Movendo moito. Claro, porque se o deixas, pues, quedaríache dorado por un lado e verde por encima, pero co aceite morno, non fervendo nunca. Porque se o ferves, queímalo, queda o pemento crudo, pero Eu vou probalo, non me vou quedar cas ganas. Porque estos a partir virán de aquí do lado. de cerquiña. Temos aí as pementeiras aí mismo salindo agora 5 minutos, que están as señoras aquí vendendos, ou senón, a cuarto de horas temos as plantacións. Claro, para vos supoño que tamén é importante que certo servizo volo dan os veciños. Refírome con veciños a pois as pimenteiras, certas lugares de matanza, non? Sí, nos traballamos. Nos, aquí neste local, traballamos, bueno, evidentemente o pemento ten que ser de aquí. Claro. Eso xa... E despois traballamos ca plaza. Claro. O sea, o produto que xa na plaza, en temporada, porque tamén traballamos algo de peixes, pero nos traballamos sempre o peixe que nos chega aquí ao mercado. Claro, porque a min... Peixe, sobre todo, se é da ría, quero dicir, nos traballamos a xouba, por exemplo, pero ten que ser de Rianxo, ou como moito de Ribeira, quero dicir, non nos vale a xouba de Tarragona. É no seu tempo. É no seu tempo, é cando hai. Claro, que hai restaurantes que si teñen unhas cartas de peixes moi atractivas, pero eses peixes, na maioría dos casos, teñen que estar algúns congelados, porque non todos están na praza no día a día. Non. Claro. Non hai moita, bueno, aquí en Padrón quizá o mellor estamos tamén un poquinho limitados, Sí. porque é unha praza pequena. Seguramente vas á Praza de Santiago, outra hai máis variedade. Sí, bueno. Pero bueno, eu prefiero menos variedade, pero que sea da nosa ría. Que sea bo, claro. Claro, sí, ti encontras peixes, pero de fora de Galicia, de piscifactoría moito, entonces é mellor, eu son das que penso que é mellor ter pouco, pero sin enganar nunca o cliente. E o cliente agradeceche. O que sí sabe comer, si o agradece. Si sabes o que comes, si o agradeces. Ti sabes que si estos pementos son de Padrón, non son de Murcia, nin de No, Marruecos, no, nin de outro lado. Non, estos pementos teñen aparte ese puntiño de... Que, por certo, hai nos que comer sin rabo. Eso tamén é... non ten... Bueno, pódese ver. Collo un, pódese ver que non teñen rabos. Son os pementos que están aquí, simplemente, eso, perfectamente limpios. E por qué? Primeiro, porque, bueno, eu desde pequeniña
Na miña casa comeronse toda a vida pementos, nunca os comín con rabo. Sí. De segundo, se o fríes con rabo, cambia o sabor ao pemento. O rabo dalle como acidez, como verdad. agrio. E claro, unha cousa, bueno, na casa ti aínda podes facer uns pouquiños, pero cando fríes moita cantidad deles, sería imposible. O tonto, eu vou picando da bandexa dos pementos, pero son unha delicia, Os pementos de Padrón para son mí unha sí. delicia. O polvo, eso tamén é moi importante. Quedamos calados os dous. É importante a cocción do polvo, que non quede chicloso, que non quede duro, que non quede demasiado blando. Ten un punto, pero é difícil, tamén é difícil de coller. É moi difícil de coller. Eso depende do tamaño do pulpo. Claro. Ah, ti traballas con tamaños determinados. Claro, porque non, vamos a ver, non é o mismo cocer un pulpo de 1 kilo, que ver, eso xa sería un calamar. Claro. A cocer un pulpo, nós traballamos o pulpo sobre 3 kilos. Porque mengua un pouco, non, na cocción. Sí, o pulpo é un produto, hoxe en día é un artículo de lujo, É un artículo, sí. porque estamos falando sempre do pulpo Sí. gallego, das nosas costas. Claro, eu quero que se vexa ben o tamaño da tapa grande. Ás veces, pois eso, son normalmente, os precios destas tapas son superiores aos 10 euros. Sí. De pulpo me refiro. Pero claro, é que a calidade do que se ten en riba da tapa Influye moito. influye moito. Xa se pode ver tamén, cando é un pulpo noso daqui das rías galegas, xa lle ves o color, Ti ves este color, É pulpo da ría. claro, ti ves este color oscuro, Sí. É verdade, non o ten o polvo marroquí, non o ten. nin o canario. Non o ten, é verdade. Entonces, claro, se ti usas este pulpo, tamén o tens que cobrar. Claro. É un dos platos estrelados. Cal é así o plato máis solicitado? Aparte dos pementos, que a xente como ven a Padrón, quere a probar os pementos. Vai un poquinho por temporada. Sí, Indiscutiblemente o polvo. sí. Logo, claro, os pementos en temporada, e despois depende, se estamos traballando, por exemplo, no Brán, un plato dos que máis salen é o caldo galego, Caldo en verán. en verán. O que máis se vende no verán, quizás, unha das cousas, pero estou falando sempre de xente Sí, de fora, turista, supoño, claro. de fora de Galicia, o caldo galego. E ti fas caldo en verán, entón? Sí, é que cando máis o fago. Como fas o caldo en verán? Claro. Que leva ese caldo? Caldo aquí, eu fago como me enseñou miña nai. É que o caldo é un mundo, O caldo é un mundo. Leva galiña, leva carne de porco salada, de ternera, despois o típico unto, Unto, sí, para que lle dé ese punto para tan que de lle dé caldo. ese puntiño que ten o caldo. Sí. Bueno, despois, eu normalmente fago de repolo, porque claro, o grelo non hai todo o ano, entonces facémolo de repolo, patata e fava, simplemente. Pero no verán tens que ter un cuidado co caldo, porque... Sí, pero o caldo no verán aquí, pero ti tes Acédase, claro. Sí, bueno, xa non é a primeira vez que chegas e tes que coller e tirar con todo, Claro. volver a facer outra vez Claro, outra pota nova. que Sí en que se verán é estropea. moi peligroso facer caldo por eso, porque... Sí, se estropea, pero bueno, é o riesgo que se corre. Non sodes tan só un sitio de turistas, eso tamén é importante dicilo. O turista acude polos anos que leva e porque supoño que xa o boca a boca vai de país en país, pero eso, tedes un público turista, pero tedes tamén un público autóctono, moita xente de Santiago, moita xente da zona da Arousa, que se achega ata aquí, moita xente de Padrón, claro está. Sí, porque, bueno, a parte de Padrón é un sitio donde non só ven evidentemente o turista de fora de Galicia, sino ven o propio galego. Claro. Porque temos bastantes cousas de interés Sí, para sí, ver. bueno, xa que simplemente que a Casa da Matanza, Claro. e mil cousas máis, pero temos bueno. moitas cousas. Entonces, bueno, se ti ves un día de paseo a Padrón, tes varias opcións, pero vamos, unha delas somos nós. Vos sodes como unha peregrinaxe tamén, hai que vir ata aquí. O postre, temos, por exemplo, tarta de Santiago. Tarta de Santiago tamén é das máis vendidas. Porque claro, si te pos a comer algo o máis típico, Sí, e acabas cun galego, yogur, pues, non terás podes que acabar, comer a tarta típica. Claro. Despois temos unha gama bastante variada de postres. Por exemplo, Tartas, por exemplo, as de queixo ao forno, queixo Falas ti. fresco. Si, facemos a faces aquí, despois unha de hojaldre que é moi rica. Temos variedade, vas cambiando. Sí. Se o mellor hoxe tes 10, dentro de 4 días, despois temos helaos. claro, Variedade Os de nenos helados, provocativos, para claro os que- críos, uns helaos. os críos da igual que lle digas que esta tarta leva un tanto por cento de amêndoa altísima da calidad, que lles da igual. Poñe un helado de xeo se fai falta, pero non lle conte. E se leva un muñequiño, Sí. aínda que non leve helado, mellor todavía. Xa está. Pois isto é un pouco unha idea do que se pode atopar aquí nos carrisos. Unha idea como moi xeral, pero para que faga un pouco unha radiografía.
por exemplo, a proposta de Carmela de hoxe, polvo da ría, ela explicaba moi ben por qué, ese tono oscuro do borde do tentáculo, uns bons pementos de Padrón sen rabo, porque con rabo amargan un pouquiño, e, por exemplo, pro final, unha boa tarta de Santiago. Pero, como isto se chama tanto gusto, non imos acabar dándonos a man, sino que xa que puxeches tazas, vamos a poñelo así, o viño é xeitoso, O viño é un viño, ten bo color. como se di, casero. É casero, pero non parece que teña moita acidez, non? Non, non é moi ácido. Porque ás veces os caseros, Estaba probando porque non sabía si está ben rico. era Ribeiro ou si era Barrantes ahora mismo, pero é Barrantes. É Barrantes, pero é un Barrantes suave. Sí, pero bueno, xa se ve polo... Sí, é máis grosso. Por iso dicía que era un viño con corpo. Claro. Pero Pero un viño con corpo que fai falta para comer. claro, ben rico. Carmela, tanto gusto. Tanto gusto. Tic